Gústame falar de como ven o ceo as sociedades humanas do pasado e como interpretan os fenómenos astronómicos a través de augurios, de mitos, acadando pouco a pouco as explicacións científicas. Numerosos obxetos e sitios arqueolóxicos teñen relación cos astros. Pensemos, por exemplo, nos dous soles representados na base de dúas das cuncas de ouro do noso tesouro de Caldas. Hai tamén petróglifos que combinan círculos e coviñas que poderían estar representando elementos astrais. E por que non? Tal vez algún eclipse. Os eclipses aparecen representados na arte dende os primeiros albores da civilización, dende as tabliñas de arxila de Babilonia ata o mito de Faetón na cultura clásica. Para os maias, os astros eran deuses e os eclipses as súas mensaxes, tiñan táboas para predecilos. Tanto na Idade Media como no Renacemento, a representación dos eclipses teñen un carácter simbólico, como nas crucifixións. Por iso, representan o Sol e a Lúa negros. A partir do século XIX, os eclipses xa empezaron a representarse como fenómenos astronómicos. Interesan polos cambios de luz, como na obra de Turner ou de pasaxistas como Hipólito Caffi, e posteriormente aparecen representados desde unha perspectiva científica, xeométrica ou puramente conceptual, como na obra de Lichtenstein. O eclipse, desde o punto de vista histórico, vai unido sempre a razóns de carácter mitolóxico e a veces de carácter de augurio, xeralmente mal augurio. Neste caso, unha das primeiras referencias que podemos encontrar está na Odisea, no canto 20, o final do canto 20, onde Eoclimeno fai este augurio, non? E di desta maneira: o Sol abandonou o ceo e a unha escuridade funesta invadiu o mundo. Deste xeito, augura aos pretendentes a morte que van a ter no canto seguinte, no canto 21. Desde sempre, a humanidade ven observando o universo en busca de significados. As tres grandes religións abrahámicas, xudaísmo, cristianismo e islam, puxeron sempre de manifesto a relación entre os eclipses e os acontecementos da vida, foran augurios ou calamidades. Ás veces estes fenómenos foron e son utilizados para facer proselitismo. Eu penso que a contemplación do cosmos e o estudio científico riguroso do mesmo poden ser un punto de encontro entre a fe e a ciencia. En todo caso, estes acontecementos astronómicos recórdanos a inmensa beleza do universo do que nós formamos parte.